A Deputación de Lugo seguirá mantendo os contratos e o volume de facturación coas empresas adxudicatarias de prestación de servicios públicos pese á crise sanitaria. O obxectivo paliar o impacto económico do COVID-19 e garantir os postos de traballo. Así o anunciou o presidente da institución provincial, José Tomé Roca, que a través dun comunicado dixo poñer todas as medidas que están ao seu alcance para que a viabilidade das empresas non se vexa resentido nestes difíciles momentos e evitar que se recorra a despidos ou ERTEs. Deste xeito, o organismo provincial manterá, por exemplo, nas mesmas condicións de facturación os contratos na prestación de servizos dos centros de atención a maiores, vigilancia de dependencias provinciais, teleasistencia ou limpeza de edificios provinciais. A nova medida súmase ás adoptadas nos últimos días polo Goberno provincial, como a de adaptar o Plan Único 2020 para que os concellos da provincia dispoñan nestes momentos de maiores recursos económicos, priorizar o pago a provedores ou reforzar o servizo de teleasistencia domiciliaria. A súa chamada será atendida de seguido.